Aquí dícese, para dicir aquí, dicimos acó, e acolá. Para dicir outro sitio, acolá. Ou vai aló. Íbamos andando hasta as festas e en zoquiñas. Moitas veces cambiábamos os zapatos despois, aló as mulleres solamente. Os porcos, cando se matan, cando se colgan, pois nas patas de atrás méteselles un ferro. E entonces nosotros aquí chamámoslle un chamuril. Eu podería dicirche: "Bueno, pois nosotros mañá vamos de viaxe". Nosotros. E vosotros sabedes dir? Un supoñer. Aquí, para falar con outra persona, tratámola de tú. Na parroquia de Bretoña, un pícaro, pois é un neno. Isto é chao, este prado é ben chao. Pois por aquí, en sentido plural, dícese pantalós. E en singular, pantalón. Pois mira, meu irmán marchou pa Barcelona e aló está. Meu irmán en Barcelona. A miña irmá sí que se casou aquí con un albañil e entonces aquí é onde está aínda. E cando teñen meira ou cando saia de meira vou vos a chamar. Cando señan as 12, vente, que vamos tomar o café. Un dicir. Eso. Cando señan, non sexan, señan. Eu diría esteña ou seña, sí. Arquexar é cando unha persona vai moi fatigada. E iso é. Aquí a velaíñas son o que generalmente lle chaman mariposas. Hai varias clases delas. Unhas que teñen como un polviño nas alas, chamámoslles fariñeiros. Pois dícese dunha persona churrusquiña, aquela unha muchacha pois bonita, que se ve nela que é cariñosa, unha palabra cariñosa logo. Unha carcanta é un... como, eu non sei como... Ese é un bicho que ten moitos pés, non? Parecida como se fora esta é unha langosta, unha cousa así, non? Cando é unha auga moi mesta, chove unha miguiña, chamámolle barruzar. Badoar, Falar moito. Falar moito, Falar moito de desordenado e ao mellor sin fundamento. Eu é o que lle chamo Falar badoar. moito de todo e igual non entender moito de nada. Algo así. Todo isto é dentro do municipio de Pastoriza. Cando o leite está tan quente que vai por fora, está a ferver. Lugar no que hai edificios e vive moita xente. Cidade. Ves como sabe? Vostedes saben que dos grandes sempre se disputa a patria, e polo río Miño discuten Meira e a Pastoriza, se nace en Irimia, que é de Meira, ou se nace en Fonmiñá, que é da Pastoriza. Esta é unha cuestión que únicamente poden decidir os xeólogos. Pero desde o punto de vista lingüístico está claro, Fonmiñá deriva de fonte miniana, fonte do Miño. Se ao que queira, na Pastoriza fálase un galego que conserva palabras moi bonitas. Arrelúate pralo é o que en Moraña dicimos chégate pra lá. A Pastoriza está na zona do aló, Moraña está na zona do alá. E cando un caldo repuna porque ten moita graxa, na Pastoriza din que está esgremio. E cando un produto do campo deixa moito beneficio, din que deixa moita poulada. Vaia poulada deixou aquel xato. Todos os galegos debían de ir unha vez na vida a ver nacer o Pai Miño e así terían unha opinión propia sobre se nace en Irimia ou se nace na Fonmiñá. En calquera caso, terán como beneficio que oirán falar un galego moi bo. Agur.